pasou, familia? Como estamos? Moi bons días a todos. Hoxe con castañas. Non van ir ao lume. Home, como que non van a ir? Isto acórdame ou recórdame meu pai que era castañeiro de toda a vida, con un pouco de viño con mel. Escoita, como lle molaba e como metía. Aquí, cortiño en cruz para empezar a cocer unhas castañas e facer un puré que ides flipar. Ven comigo, ven pa aquí porque hoxe sí temos unha receita ben da nosa Galicia, do noso territorio, cun unha historia, unha peza de carne que está poñéndose moi de moda xunto co segredo e outras partes que despois falaremos, pero que hoxe é a presa de cocho de castañas. Estamos xogando aí. E aquí temos, mirade, un pouquichiño de presa, unha cousa ben bonita que despois, como vos dixen, imos falar dela. Temos uns allos, temos tamén aquí unha chalotiña, algo de loureiro, temos tamén un pouco de anís estrelado, manteiga, pemento en pó, as castañas, por suposto. Temos por aquí uns champiñóns espectaculares, ademais, para facer unha salsiña ben bonita. Algo, neste caso, de leite, para meterle así un toque bo a ese puré que imos facer cas castañas. Un chisco de viño e, por suposto, algo de viño mencía, neste caso, para mariñar a nosa presa, e caldo de carne, para acabar de remexer todo e facer a receita da túa vida. Moi bons días, Lidia, como estamos? Bons días, Iván. Que tal? Moi ben. Mira canta corteño hoxe por aquí. Cores como do outono, non? Cores de outono, cores... Da terra, cores da terra. Exactamente. Mira, escoita, vamos aí, señores e señoras, rapaces e rapaciños, e todos os que estades na casa, escoitade. Os cores tamén evocan emocións, verdad? Cando dis outono eu digo, mira, vai empezar a caer as follas. Estás no brao, na playa, e pensas en outono e meteste nunha tal... Ou cando vas por a pasear, eu co cadelo e tal, empezo a ir por aí e buscar as primeiras cogumelos do ano, tal, estas historias que moito che recordan a natureza. Que nos en Galicia, porque non estamos en Madrid, isto é certo, temos moito verde e tamén disfrutamos desta historia. Que eu sei que na casa moitos de vós estades aí pensando e digo, se abrides a fiestra e vedes mar algún ou vedes monte, eso sí que é vida, macho. Moitas veces non somos conscientes e non valoramos o que temos aquí. E digo en serio isto porque estabas falando de outono e eu empezo xa... Eu parece un pouco espronceda, verdad? Empezo a falar e tal, non pasa nada. Pero o certo é que encántame a miña terra, encántame. O galego é moi do noso, non? Pero encántame porque temos un pouco de todo e podemos disfrutar moito tamén da cociña de proximidade, como moitas veces falamos. Neste caso, hoxe dixen a receita da túa vida, mira que me metín un pouco aí. Pero por qué? Porque estamos afeitos a ver este tipo de combinacións cun puré de castañas ou tal en así restaurantes de moito... Escoita. Na miña casa fixose todavía. Sí, puré de castañas. castañas. Na miña, puré de castañas. Porque temos castañas na casa, moitísimas. E como facías o puré? E con que comíades? Con carne, para acompañar? Como acompañamento de polo ao forno. Caramba, pois, escoita, pero non é que Lidia é Lidia 2.4. Digo cho eu en serio. Porque moita xente que dirá, castañas, meu pai, cocidiñas, xente asadas aí na lareira, todos xuntiños, cos pés nos primeiros fríos do ano. Como mola, macho? Pois hoxe vamos facer un pouco unha reviravolta desa carne, neste caso un cachiño de presa, que falaremos un pouco tamén de onde está situada, máis ou menos, para que na casa tamén saibamos como vai toda a historia do cocho, tal, porque do cocho comese todo, e sobre todo intentar, pois eso, maridar a veces con esa compota de mazá, con esa castaña, con tal, para que sexa unha gornición tamén, e que o prato empece a vestir. Por lo tanto, o que facemos, que xa tiña eu, normalmente estás acostumada a que che meta moito chollo, e xa o fixen eu, xa estiven debullando un pouco nelas, pero despois vas ter que pelar, xa cho digo eu tamén. É o que tens que facer, vas ter que pelar, como que non? Espera, vou facer unha cousa, de primeiras de todo, vou coller un pouquichiño de auga, porque imos cocer esa castaña, vale? A castaña, isto saberás moito máis ti que a min, pero a min pareceme bastante dura a nivel digestivo. Non podo comer moita castaña, que despois sabes o que me fai o corpo. Imagino, non fai falla que me expliques. E despois ando o tubarro ese que non vai, pim, pim, pum, pim, pero especialmente se a comes crúa, Quer dicir, crúa sempre vai ser moito máis indixesta, pero sí que é verdade que é un alimento rico en fibra, que, por certo, ahora que falas da castaña,
Ti sabes que hai alimentos que non concorda a clasificación botánica ca clasificación nutricional. Este é un exemplo, a castaña. A castaña, botánicamente falando, é un froito seco. Sí. Na clasificación botánica, pero na clasificación nutricional non se parece nada á composición dos froitos secos. É dicir, a castaña non se parece nada en composición, pois a amendua ou ao anacardo ou ao pistacho. Sí, vale, entendo, unha noz. Por qué? Porque os froitos secos normalmente son ricos en grasas e en proteínas. E a castaña é baixa en grasas e rica en almidón. Vale, o sea, cambia moito a nivel, estamos falando desa nutricional, pero despois... Non se parece nada. Sabes a que se parece a pataca? Vale, e ten sentido, ou da patal, ten sentido entón que, claro, eu como unhas amendoas e non me fai nada de tal, e como unha castaña parece moito máis dura. Porque de feito, digoche unha cousa, a min, para acompañar moi ben e tal, como eu teño que facer receitas para todo, para que vexades que non fago só o que me gusta. Non que non me gusta a castaña, pero non abuso da castaña como outra, pero sigo a facendo, porque hai xente que tal. Digoche que na miña casa son castañeiros. Bueno, na miña tamén. Pa aquí, e na túa tamén, home. Na miña de sobremesa, no outono, sempre hai castañas. Na sobremesa, sempre. A xente empeza... digo eu, pero como poderá comer a 24ª castaña? Sigue comendo, eu digo, non sei o que lle pasa. Mira, o que vamos facer tamén, unha cousa, antes de nada. Esa presa, onde está colocada a presa? As castañas cocendo, vale? Un segundiño, porque quero que tamén que situemos. Primeiro vamos a quitar este pouquiño de graxa, vale? Tamén que imos facer por aquí, e así xa temos todo feito. Mirade, un segundiño de nada, collemos esta historia, vou poñer por aquí. A graxa escoitade, non vos pasedes tamén limando e cousas destas. Esta pouquiña que ten tamén me axuda a que se vaya desfacendo nesa tixola, despois nesa tarteira, a lume forte, e sexa a propia graxa natural que vai a cociñar tamén a peza. Por lo tanto, mirade, non me paso. Pero mira, unha cousa moi peculiar sobre esta peza de carne, vale? Estamos moi acostumados ao tema do segredo, non? Segredo máis guardado do mundo, tal. Vale, para que saibamos un pouco, como non te podo abrir en canal aquí, nin te podo poñer enriba da mesa, non pasa nada, non vas a ser unha cocha hoxe. E vas de cor. Vas de cor hoxe, vale, non pasa nada, mira. Na casa non flipemos, pero a verdade é que se temos a paletiña esta do cocho adiante, aquí polo cabeceiro, esa cabezada que chaman noutras partes, hai unha peza moito máis magra que é a presa, vale, que vaise quitando, que ten xa esa forma de cor, é como un músculo que empeza no cabeceiro del lomo e vai seguir para atrás. Así que nós o que facemos neste caso vai ser mariñar, vale, esta peza ben bonita que temos aquí. O que facemos rapidamente na casa, por que facemos as mariñadas? Para darlle sabor a unha carne. En este caso, mínimo 4 ou 5 horas, sempre, pero eu xa teño unha feita do día anterior, porque así imos facendo tal. Pero creo que vexade sempre como se fan estas cousiñas. Así que eu o que fago é roer un chisco. Non me paso casal porque despois, cando faga a súa selada, ímolo facer doutra maneira. Aquí tamén chisquiño, vale? De aceite, un chorriño así, e o máis importante hoxe, vale, mirad o que imos facer, despois po masaxe, un pouquichiño tamén dese pemento en pó, mirade, que imos ahora masaxeo un pouco, eu nunca poño guantes, se debería facelo. Loureiro, vale, metemos un pouco así, hai xente que dá unha palmada, calquer historia, eu fago tamén unha cousa como ista, e vou metendo, como vedes, sabores. Por favor, na casa, Lidia, ti, se de repente a min gústame calquera aromática que non teño eu hoxe aquí, vale? Meto esa aromática. Non pasa absolutamente nada. Vou por un pouco de tomiño, vale? Incluso por un pouco de romeu. Ven comigo, que chega o perruqueiro. Lidia, veña agora. Mirade, isto como sempre, que che gusta máis Herba Luisa, pois dalle Herba Luisa. Que che gusta máis outra historia, métella tamén. Loureiro tamén valería, e se non tes destas, non, onde vas? Aquí, un pouquichiño só. Tamén nos valería. O importante é saber que teño un fiuncho, porque me gusta o toque anisado que me dá, boto yo aí. Que pasa? Que despois, nesa mariñada, ao pasar as oriñas, fai que ese viño que xa ten aromas, por eso buscamos viños tamén a veces diferentes, incluso neste caso pegaría moitísimo que estas son zonas do cocho que se comen moito máis no sur, pois todos os viños de Xerez, esta historia valería moito máis. Pero no noso caso, nós non temos que meter viño, un viño mencía, un pouco de viño branco, e galeguizamos a receita, e xa está. Vale, aquí, isto tamén. E facemos o seguinte, mira, primeiro unha pequena masaxe para que ese aceite váyase metendo, e ti podesme botar o viño xa, porque eu vou ter que lavar as mans, mira como espallo, moito me gusta a mí. No, o tinto. O tinto, miña rola, o tinto aí, mira, aí, vai para arriba, veña, vai para arriba,
que eu teño as maus así. Se non as limpo rápido, mete hasta case cubrir, veña. Aí estás, veña. Como deixache... Mira, para. Que pasou? Parece que non, pero sabes por que deixou aquel pouquiño? Porque quere mollar a palleta no descanso, seguro. Non me digas que non. Di a verdad. Non me fai falla. Veña, tal. Mira, isto fervendo, baixamos lume 20 minutos, media hora, porque despois ímolas pelar e imos facer outra cousa con elas. Aquí, moitas gracias, Lidia. O que facemos nós é, como moitas veces, filmar a pel, ir pa a nosa neveira e xa sacar a outra historia, porque imos rapidamente a seguir ca receita. Mirade que cousa tan sinxela. Vale, isto, sabes o que vas facer? Ti comigo. Oxe, ti pelache algunha vez champiñós? Sí. Pois ímolos pelar. Veña. Porque son super lustrosos, quero que a xente na casa, os que son novos e tal, e que ainda non viron nada, que vexen que tamén se pode pelar e non temos que limpiar con ese pan, o sea, con ese pano, con esa historia. Vamos un segundiño á neveira, miramos unha cousa maravillosa que é a seguinte, que xa saco pa que vexades. Esta para aquí, Sabes por que fago isto? Alguna casa pensará, vera, xa verás. Está aí dándolle un miolo na casa e pensará, pero por que non fai esa presa? Aquí no equipo somos moitos compañeiros, pero moitos, Aquí hai xente por detrás. Está Alex, está David, está Paco, está Sara, está... Bueno, aquí hai unha chea deles mirando. Nadie fai nada. O único que fan é mirar pa min. Mirar pa min é comer, Está Lidia, que está sempre tamén comigo, pero os demais así. Ala. Bueno, e os cámaras sí que se moven. David, o musculitos, que está cuadrado non o siguiente, vale? E Pablo, que é o que nos colle eses planos pequeniños, verdad? Ese plano que tamén sempre está aí con nós. Os demais, madre mía. Vale, entón, por que temos isto? Porque a xente come, así está ben feito, e a nós gustanos comer, que estamos no Tachebó, nun programa de cociña, que isto non é unha cousa calquera, vale? Veña, eso por aquí. O que facemos nós, que che parece? Empezar a pelar eso, mentras eu tamén con esas chalotas, vale? Vai pelando ti. Na túa historia, quitas o pé directamente. Eu creo que, mira, camao, eu teño a tal, si quitas o pé, eso é. Teño medo de que rompa. Non pasa nada, mira, eso, vas perfectamente, non te preocupes. Mira, o que fago eu é colocar isto e coller un par de chalotiñas e empezar a facer a salsa deses champiñós. Champiñós que para min, digo con dúas é máis que suficiente, veña. Digos en serio que para min o champiñón é unha cousa que lle dá un sabor absolutamente... Creo que pega con todo. Nunha pizza gústame, nunha tosta gústame, nun guiso gústame, un rustrido con tal. Cruz en ensalada gústame. En serio, entón, para min eu métolle sempre... Son pro champiñón. Así cho digo, pro champiñón. Imos pelar un pouquichiño isto, dalle, como queras. Sí. O que quero... Vale, o que che dicía eu, mira, eu teño unha pequena técnica. Meto o dediño aquí. Falo cos dedos, mira. E non precisamos a puntiña nin nada. Eu creo que lle fixo unha raya, pero se non meto yo outra. Vale, aquí está. Imos pelar isto. Un pouquichiño, podría ser cebola, calquera historia, pero o que temos hoxe é esta chalutiña para meter o primeiro rustrido nesa tixola que xa saquei, vale? Entón, o que vou facer é, vale, ide pensando. Temos mariñada xa, porque a maxa da tele ten esa historia, temos mariñada xa a nosa carne, vale? Agora temos que facer un pequeno rustrido con esta chalota e con eses champiñós que imos despois darlle un toqueciño de caldo de carne. Escoita, e un pouquichiño de viño. Vamos facer unha salsa que vai acompañar ese puré de castañas que ainda ten que estar cocendo un anaquiño, vale? Así que nós, o que facemos de primeira é botarlle lume, mira como fito, a esta tixola, vale? Eso é, un chisco de aceite. Aquí empezaría a facer as chalotas, nin máis nin menos, vale, estas dúas, para darlle un pouco de sabor, e directamente o que farei despois é meter os champiñóns que me está... Pero que, sinxelo ou non? Sí. E camao mellor si ou non? Sí, mellor. Vale, é que metes o coitelo moito... A min pásame... Espera, hai xente, ollo, hai xente moi hábil. Colle, de verdade, O único que me dá a sensación que co coitelo é máis fina, pode separar máis finamente, o sea, menos capa, ¿no? A capiña, pois eu creo que é exactamente igual, porque eso arrastra... É moito máis rápido así, capa. Pero arrastras a pel que quere o taleo como deixa. O que hai é champiñós que están un pouco máis, como se chama, postos no seu sitio como máis maduriños e non deixan tanta pel. Pero estes son como un pouco máis grosos, non pasa nada. Sabemos tamén que falábamos ao comezo de todo, Lidia, do outono e tal, que podemos conxelar castañas e telas todo o ano, xa sai, vale? E tamén que podemos ter, neste caso, non temos uns níscalos frescos porque non estamos na época, pero poderíamos ter tamén conxelados ou tal, ou champiñós e tal, que agora xa hai no invernadoiro e hai nos todo o ano, En Tribes, que xa o falei máis dunha vez,
hai uns shiitakes espectaculares xa todo ano na Nadal, eso mola moito. Collían, sabes como fan? Cos historios eses. Nunca vin. Collen uns mira, teñen, a mí encantoume, porque vi un pequeno documental, pois é como máis ou menos debese facer en calquer lado. Tiñan, herdou unha finca, o tipo, dos pais, vale? A finca tiña un lavadoiro increíble, guapísimo, precioso, bonito, e meteu uno de auga, aí meten uns troncos, os troncos humedécense perfectamente todos, neses troncos despois sácanse, colleron toda a humidade, esa auga que era de manantial, como que caía dun río, xa era en plan como auga, guapán, sabes? E de repente aí crecen, inoculan a semente ou tal, e van crecendo neses troncos, nunha chisma tamén aí aillada, todos os shiitakes e tal, cada día van collendo os que van tal. É maravilloso, de verdad, increíble. Vale, aquí o que fago é empezar xa con esta historia ben bonita, vale? Collemos a nosa chalotiña e o que fago tamén, vale? É comezar a darlle forma aos nosos champiñóns. Neste caso, que vou facer? Pois, como ti queiras, pero como quero tamén na vosa casa que entendades, porque hai moitas veces que corte, máis grosso, menos grosso, por que laminada, por que... Pois, eso é, como che gusta a ti a dentada nun momento dado, como che gusta que tal, ou canto vas a meter nel, porque se quero facer simplemente un rustrido rápido, moi finiño, pero se quero que quixen un pouco máis, para darlle corpo e ter ese cachoutro como teño, por exemplo, hoxe, unha cremiña de castañas, prefiro que teña un toque un pouco máis grosso. Que fago, polo tanto? Fago así, unhas rebandas, pero non finiñas como se fora papel de cociña, vale? Así, así. Porque isto, ademais, que isto sabe o ti mellor que ti, explico, é prácticamente todo auga, non? Sí, non. Empeza a mermar tamén moitísimo, entón, cuidado con tal, porque se vai ter unha pequena cocción, aí están ben bonitos. O que tamén é casi todo auga é a castaña, que parece que non. Sí. A castaña... Pero falábamos antes do almidón, flipaba, claro. O nutriente maioritario é o amidón, pero na porcentaxe total, se colles unha castaña, maioritariamente é auga. Dentro do que non é auga, o que máis ten é amidón. Pero por iso, cando asamos, queda en nada. Vale, cuidado que se me pode pasar. Pola contra, os froitos secos teñen unha porcentaxe de auga baixa. Por iso digo que é un froito seco atípico en composición. Claro, perfecto. Mira, que xa vou metendo isto aquí, vou metendo, porque senón a cebola parece que colle así un corciño. Cólleme un pouco de viño. Mira, que isto é cociña, vou empezar a falar. Do branco? Do branco, porfa, sí. Cóllemo. Rapidamente, vamos a baixar un nada a temperatura polos lados. Mirade, que fácil facemos as cousas tamén a veces. Aí, tranquilamente. Seguimos con lume, e agora que se empecen a facer. Que me estabas a contar, perdón? Pois iso, dicía que a castaña é un froito seco atípico porque ten moita porcentaxe de auga. Eso fai que sexa lixeira, que moita xente pensa que a castaña é algo como moi enerxético. Pois máis ou menos 6, 8 castañas equivalen a comer unha pataca fervida. Quero dicir, non é un... Bueno, sí, pero en tamaño, 6, 8 castañas eu tamén metería, non pensaría que era moito máis que unha pataca. Pataca tamén enerxética, sí. Vale. No, a mí parece pesada a nivel claro, é outra cousa. Non nada que ver con enerxética, vale, a xente que ten dis. problemas digestivos vai sentar mellor xustamente en puré, porque estamos dando esa fibra xa predigerida, pois mira. Mira como miro por min, mira como miro por min. Vale, veña, mirade, isto, rebandas. Vimos sacar isto xa para aquí tamén, porque agora non temos. A manteiga vai ser ese momento, ese fío conductor tamén que nos axude a facer a crema desas castañas que ao final ainda temos que seguir cocendo en leite. Polo tanto, vale, o que vou facer aquí, este cachiño que xa tal, sabes que non tiramos nada, máis que temos a cociña sempre ben limpa, non te me movas tágua, Esta tágua hai que meterlle, mira, outra teima, outro toque que teño. Que non se mova a Que tágua. non se mova a tágua. Xa che vou coñecendo. E nadie que se mova de aí, Que nadie se mova do sofá, da cociña, de onde este. Como que ainda falta moita receta. Pero nós, neste caso, vamos meterlle lume a isto, ir salteando un pouquiño, rustrindo ese champiñón, esperando 10 minutos máis como moito a esta castaña, e nun chisquilichazqui. Estamos aquí, veña. Esta é a parte laboriosa, non? A cociña, amigos meus, é laboriosa a veces, Pero se practicamos isto do mindfulness. Eu estou con mindfulness a machete. Mirade, hai veces que unha castaña pode dar mellor a pel que a outra. Que lle pasou? Eu que sei. Eran primas irmás, pero unha discutiu pola mañá, daba moi ben a pel como algunha que andaba por aí, e a outra non a dá tanto. Mirade, que pasa? Rascas un pouco, e tal. Despois hai unha cousa, un truco, que moita xente a que é castañeira ha de saber, que ten que estar ben quente para que dé a pel, porque senón volves a agarrar, volves a agarrar un pouquiño. Pero mirade, o que estou facendo, en serio, as outras, isto é a cousa de verdad, que collía unha que parecía bonita de todo, está facendo esta mascada, pero, mira, eu saco a pel perfectamente,
isto daqui con un coitelo e xa verás como a outra igual sale moitísimo mellor. Mira, vamos sacando aquí, inda que se desfaga. Por qué? Vamos pa puré, si ou que? Mirade, aí. Que temos aquí, por certo? Temos xa o leite, vale, perfectamente postiño, e vamos a facer unha cousa para que vexades, que é o seguinte, aromatizar tamén con ese chisco dese anís estrelado e un pouquiño de sal. Punteamos leite, castaña medio cocida, e estamos, mira aquí. Mira, isto, por exemplo, aí está, ó. Aí está. Mira como esta vai sacar mellor a pel, que xa o di. Non sabemos moi ben o porqué, como vos dicía, porque unhas están, outras non. Cocidas no mesmo medio, na mesma historia, pois será como lle metimos a cruz, a veces que se meteu máis a auga dentro ou non. Non sei, sempre hai trucos, sempre se len trucos. A min creo que depende da castaña, porque co mesmo truco non che sae sempre igual. Bueno, pois exactamente, depende da castaña, é como a xente. A min, co rapaz, dixeches que tes nenos. Algún vai mellor por un lado, outro vai mellor por outro, verdad? Cada un é diferente. Exactamente, vale. Se ten algunha remexida ou verme, hai que quitalo, Vale, mirade como sai esta tamén. Perfecto. Raspamos un pouquichiño máis así, tranquilamente, e metemos. Mirade que agora xa nos queda simplemente, eso sí, a pel amarga un pouco, a mí non me interesa, por lo tanto, estas cousas así. Veña, fora, va que estamos. O que facemos nós, lume tamén a eses champiñóns xa, imos cambiar, por suposto, unha cousiña que é isto de sitio para que siga fervendo un anaco e despois triturar xunto ca manteiga, quitando o anís estrelado, por favor. Isto agora vai subindo un pouco de lume e o que facemos tamén é meter aquí outra tarteira, mirade como vai a historia. Chisco de aceite, porque que vamos facer aquí? A presa. A presa, home claro. Veña, un chisco de aceite, nada máis. Lume a machete, vamos, lume forte. Aquí, lume forte tamén para que? Para meterlle a primeira remexida cun viño. Mira, aí che vai. Aquí tamén poderíamos empregar manteiga sen problema ningún. Vale, moitas veces tal, a min, de feito, gústame. Chalota, champiñón e manteiga. Sí, é unha combinación moi francesa. É moi francesa esa baila combinación. Moito. Bueno, a cociña francesa, de todas hai que aprender. A min gusta que un francés diga, eu collín este truco da cociña galega. Veña, eu collo un pouco da túa, non pasa nada. Cólleme, eso sí, o caldiño de carne, vale? Estedes a pensar aí na casa, que fai? Por qué? Pois agora vou a reducir ese viño primeiro a lume forte e despois un chisco dese caldo de carne. Pa que? Pa darlle sabor. Vale, estamos falando de carne, un poquinho máis de carne, cocho de castañas con puré de castañas. Vale, aquí, rápidamente, vale? Facemos isto. Mirade que cor, o estar esas 24 horas mariñando, que ao final, por que se fai unha mariñada? Pa que? Pa que penetren os sabores dentro, si ou que? Pois entón, o que facemos nós é deixar esas 24 horas. E que pasa? Pasa o seguinte, que o viño tamén lle dá unha parte de cor. Vai facer como unha pequena tona, vale? E o que facemos tamén, como sempre, isto dirá algún, pero a que sacou esa peza, vale, da neveira, naquele momento? Cantas veces dixemos o importante que era, vale, un segundo, o importante que era maridar, o sea, que encera un pouco o produto, que non este frío de todo. Cando queremos unha relación de mallar bonita, cando queremos que a peza de carne colla esa costra, esa historia, que se meta, os amantes da carne saben do que estou a falar, e teña esa parte por fora ben bonita, ten que estar a unha temperatura ambiente. Se está moi fría, e empezan a facer unhas cousas que non son as que teñen e tal. A temperatura, polo tanto, importante. Moitas veces, que terá o parrilleiro que non teño eu? Primeiro, sentido común, colle o entrecosto, ponno aquí ao lado do campo e tal, e tranquilamente vai collendo esa temperatura, para despois meter na prancha, vale, por exemplo. Aquí, ben sequiña, vale, que é unha cousa moi importante. Por qué? Porque isto xa non precisamos, ora queremos que lle dé unha toqueteada rápida, e o que facemos directamente é comezar por esa parte que ten un pouco máis de graxa, que limpamos e tal, metela aquí, mirade como vai a historia. Aí. Agora baixo un chisco lume alto, medio, non nos pasemos, non queremos encoirachar, queremos que isto empece a facer ben. Se a peza é boa, non mermará moito, estará aí no seu sitio. E aquí, que tiñamos este tal, mirade que xa viño, non hai, e non son mago, son cociñeiro, non mago. E aquí temos agora ese pouco de chisco de caldo de carne para seguir facendo isto unha auténtica salsa. Aquí reduciremos, se precisamos un pouco máis, voullo botar, vale? Pero polo de agora, o que fago é isto. E, por suposto, coller as miñas amigas, pero as miñas amigas hoxe son estas, que
ferramenta grande, amigos. E agora sí, non tocamos durante os primeiros momentos, vale? Directamente deixamos esa tranquilidade que ten a nosa cociña, se é de lume, dígolo sempre, moito mellor, pero se temos, como ti dis, aquí hai que dar opcións, un vitro, un tal, tamén xogamos con ele. Ahora sí, non hai nada como cocinar con lume, Eso xa cho digo agora, Está moi ben o de tal, pero había que tal. Está moi ben a inducción, moi rápido, pero... Non, escoita, non hai chicha. Porque o novo sempre mellora. Non, xa che digo. O melloran algunhas cousas, pero empeoran outras, vale. En este caso, para este tipo de elaboracións para tal, o lume é máis constante. Moitas veces non sabemos o porqué, porque se pode dicir, podemos explicarlo rapidamente, porque iso tense que reducir, pero se ti tes unha indu, vai facendo golpes de calor. E para. E para. E sí, parece que o aceite está sempre, ou esa parte da tal, está sempre a mesma temperatura, pero non é verdad. A constancia dese lume fai que isto se faga moito mellor. Mirade como ese, por certo, para ir xa acabando, ese champiñón está aínda con tersura porque foi grande, mirade como empeza a reducir, temos isto, e agora o que temos que facer nós, que isto está a ferver perfectamente, é apagar e triturar. Por lo tanto, xa destapamos, imos rescatar, por suposto, espera que estou aquí. Rescatar ese anís estrelado para que non se nos pase por ese lado. Veña, fora. Vale, vou non deixar así por aquí. E o que imos facer é coller isto e xa poñer, por suposto, uns dadiños de manteiga, mirade, aquí, que xa está a temperatura ambiente, porque tamén estivo con nós. Non nos pasamos, pero sede un pouco xenerosos, Vale, que isto tamén ten que ter a súa historia. Un pouquichiño aí. Eso, ímolo metería a triturar. Pero antes, mirade como se vai facendo, como a merma é pequeniña de todo, e como vamos a facer este. Mira, un segundo, para que o vexamos ben. Aquí está. Veña, home! Vamos para aí. Mirade como vai isto, Mirade esta historia bonita. Tostadiño, con ese viño. Ven aquí. Mira ese cheiro. O pemento en pó, estou collendo aquí no meu narizote. Ten un cheiro como doce. Oi, o doce, o bonito que está isto para comer como animais, macho. Eu empezo a trallar un bocadillo, como sempre, de presa. Mirade, acabando de reducir eso, con eso que temos que dar ya a seguinte volta, tranquilamente, lume pequeno, non nos pasamos, tranquiliño como está. Eses tostados sempre que nos dan toques moi guapos, doces, amargos, e que están sempre moi interesantes. Cólleme un repousa potas, por favor. Porque agora tócanos o seguinte, que é coller estas castañiñas, metelas aquí e empezar a triturar. Para que? Para despois xuntar o meu puré de castañas, vale? Con ese toque que hai xente que lle gusta o mel, mételle azúcar e tal. Eu vou a ir aí, vou probando tranquilamente. Esa presa que imos cortar pouquinho a pouco, xa veredes agora, 4 ou 5 minutos máis, tranquilamente, e aquí, acabando de reducir para facer unha salsa ben trabada e que todo este no seu sitio. Así que, un chisquilichasqui, empratamos e estamos aí, veña. Hoxe cociñamos presa ibérica con puré de castañas e champiñóns. Comezamos metendo a presa nun cunco xunto cuns allos machucados, loureiro, tomiño, pemento doce, sal, pementa, para cubrir co viño tinto, tapando a pel e mariñar na neveira mínimo unhas 5 horas, aínda que do día anterior moito mellor. Por outra banda, facémoslle unha cruz ás castañas e cocémolas en auga uns 20 minutos, ao mesmo tempo que nunha tixola rustrimos as chalotas xunto cos champiñóns laminados e cociñamos ata que solten todo o seu líquido, para engadir un pouco de viño e o caldo, cociñando ata a textura desexada. Coas castañas cocidas, pelámolas e engadímolas ao leite, xunto co anís estrelado, cociñando a lume medio uns 15 minutos. Mentres, secamos a presa da mariñada para selar nunha tarteira cun chisco de aceite uns minutos por cada lado. Só queda triturar as castañas co leite e a manteiga ata obter un puré homoxéneo, empratando xunto cos champiñóns e a presa fileteada para comezar a papar. Veña que toca presa de cocho. Presa de cocho, champiñóns con ese caldiño e puré de castañas, vaya combinación. Mira como xa como lambe. Mirad aí que isto é unha auténtica historia. Trucos, moi poucos. Amor, cariño, bo produto e tranquilidade. E aí, a comer, a lamber, como sempre, non está che bo. Aburiño!